Non sei que pensan que son. Pero eu non fixen nada. Eu traballo para a comunidade. Quen son? Por favor, non me fagan dano. Eu non fixen nada malo. Non pensan falar conmigo? É que ninguén me vai a explicar que demo fago aquí. Hola, Rosa. Agardo que a tua viaxe ata aquí non fose demasiado traumática. Traumática? Pero de que viaxe me fala? Onde estou? Isto é un secuestro. Quen é vostede? Iso non importa, Rosa. E non nos precipitemos. A palabra secuestro é un pouco forte. Mellor ímolo chamar encontro forzado. Quero saber que fago aquí. E que é todo isto? E por que non me podo soltar da cadeira? Trátase dunha programación inducida. Un pequeno truque farmacolóxico que impide que marches, aínda que non haxa nada que cho impida. Como? Pero eu quero marchar. E agora mesmo. Pero... non podo. Non temos moito tempo. Coido que é mellor que comecemos. Que comecemos? Que comecemos o qué? O interrogatorio. Pero, de que interrogatorio me fala? De que se me acusa? Trátase dun proceso para poder analizar a súa memoria. En realidade, non hai preguntas, nin tampouco respostas. Así resulta todo máis doado. E quen é vostede? Ela é Ibris, a inteligencia artificial que nos asistirá no interrogatorio. Unha inteligencia artificial? Pero de que carallo vai todo isto? Precisamos pescudar nos seus recordos. Temos a sospeita de que un deles é nocivo. Nocivo? Que quere dicir iso? Ibris ten a sospeita de que hai un recordo con capacidade para modificar o teu futuro. Para mal. A nosa misión hoxe será dar con ele e eliminalo. Eliminalo? Pero como van facer todo iso? Non entendo nada. Empregaremos un procedimento chamado visionado de memoria. Visualizaremos os teus recordos. E como se dunha película se tratase, en canto cheguemos á escena que Ibris considera nociva, procederemos á súa eliminación. Despois, vostede volverá á súa vida. Non lembrará nada do sucedido nesta sala e tampouco lembrará o recordo nocivo. Quen sodes vos? A estas alturas xa deberías sabelo, Rosa. Somos o sistema. O sistema? Sí, temos grandes planes para ti. E un recordo nocivo podería dar ao traste con todo. Non o podemos permitir. Pero eu nunca fixen nada contra o sistema. Por suposto que non, Rosa. Por iso estás aquí. Para que non suceda nunca. Debemos comezar. Pero, que recordos ides visualizar? Os referidos ao pasado sábado. Pasado sábado. O día de inauguración. Exacto. Só nos interesa ese evento. Pero non entendo. Non pasou nada. Iso é o que imos comprobar, Rosa. O visionado de memoria comeza en 5, 4, 3, 2, 1, xa. E agora, para rematar a nosa sesión de maxia de hoxe, vou necesitar a axuda de 2 espectadores. Por esta banda, ti, Rosa, inevitablemente. Un aplauso para ela. E por esta banda... Non, Tino, que te vexo moi animada. A muller que está sentada á tua beira. Un aplauso para ela, por favor. E agora imos facer un pouquiño de maxia cunha carta meiga. Unha carta meiga que ti vas a escoller. Vou ir pasando as cartas, pouco a pouco. Ti, cando queiras, mandasme parar. E aí, escollemos a carta amiga. De acordo? Pois imos a... Xa. Xa. Aí queda. Temos aquí a nosa carta amiga. Estendes a man, non te importa? E deixámola aí, á vista de todo o mundo. E ti agora, Rosa... vas a escoller aquí 2 cartas.
que tamén lles mostramos ao público. Ata aquí a sesión de maxia. Un aplauso para as nosas colaboradoras. Quero dicir unhas palabras. E xa vos libero a todos e todas para que vayades tomar algo. En primeiro lugar, agradecervos a todos a vosa presenza hoxe aquí. Tamén quero dar as grazas ao Mago Compaña. Foi un espectáculo fabuloso. Grazas. Pero, sobre todo, quero agradecer ao meu equipo o traballo que fixeron para poñer en pé este centro social xuvenil. Moitas grazas. Agardamos que de aquí saian moi boas cousas para a comunidade. E agora, que siga a festa! Xoana, agarda un intre, fai o favor. Quero falar contigo. Xa, pero eu non quero falar contigo. Quería darche as grazas por vir á inauguración. Gustache o local? Pero, de que merda me falas, mamá? Se me gusta o local. A mí no local importame un carallo. Eu só quero marchar daqui canto antes. Teño planes. Pensei que che gustaría quedar un anaco. Si podedes xogar un billar ou un futbolín. Non te animas? Xoana, temos que marchar. Imos chegar tarde. Xa vou, non me amole. Non, mamá, non quero quedar. Non quero que me fagan fotos contigo, nin sair nos boletíns o sistema para o que traballas. Levas toda a vida utilizándome, e xa me fartei. Se queres sair nas fotos, faino ti, pero a min, deixame en paz. Marcho, adeus. Non parece que haxa moita xente, non? Non, e do sistema subimos nós. Unha pena. Pena que das ti, Lois. Muller, non te enfades. Eu só digo o que vexo. Non me podo creer que se apuntase este tanto. Mira que multar este local de merda é increíble. É o que ten ser muller nun mundo onde mandan os homes, Xavier. Hai estrategias. Se calaras esa boca, estabas ben mellor. Xa saliu a defensora das causas perdidas. Agora vasme dicir que Rosa montou toda esta carallada porque traballou moi duro, con moito esforzo e bla, bla, bla. Veña, home. Seguro que algún traballo duro tivo que facer. Mira que sodes listos os dous, Se vos mordedes, morredes, carallo. Non amoles, Paula. Ti mellor que ninguén sabes o que hai que facer para conseguir certas cousas. Mellor que a ti, desde logo, Xavier. Eu xa sacaba adiante caralladas así antes que ti naceras. Ai, Paula. Ti és unha inspiración para todos nós. Pero os tempos cambiaron. Agora as cousas fanse de outro xeito. Sí, aínda que para iso é mellor ser máis nova, que estar de mellor ver, non te ofendas. Tranquilo, Xavier. Non estás ti en posición de ofenderme. Hola, rapaces. Que tal estades? Moitas grazas por achegarvos. Hola, Rosa, grazas a ti por invitar. Rosa, isto é incrível. O que montaches aquí ten un mérito enorme. Precisamente estábamos a falar diso. Este local é un paso adiante para toda a comunidade. E todo gracias a ti. Froito do teu traballo. Deberías estar orgullosa. Estou no, Xavier. E sobre todo do meu equipo. Fixeron un traballo increíble con isto. Eres un exemplo para eles. E para todos nós. Comentábamos hai un intre iso. Cousas como esta son inspiradoras. Sen dúbida. Ti és unha inspiración, Rosa. Non te esquenzas de nós cando chegues ao máis alto. Sodes moi amables, rapaces. Ben, e agora que xa estou a piques de vomitar con tanta pelota, podemos falar ti máis eu, Rosa, en privado? Por suposto, Paula. Ségueme. Ata logo, rapaces. Ata logo. A ver de que falades, De ti non, por suposto. Xa sabes como pensan estes dous que conseguiches isto, non? Sei, non. E se algún día chego máis alto, vou me encargar de que coman merda paladas. Mira que es bruta, Rosiña. Aprendí na mellor. De que queres que falemos que non pode agardar? Pois precisamente diso. Que? Do de chegar ao máis alto. Iso quero falar contigo. Ai, Paula, non te entendo. O sistema vai te ascender. Quere promocionarte. E vai no a facer xa. Quería que os soubeses por min. O certo é que me fai moita ilusión, Rosiña. Pero estás segura do que dis?
Ascender? A que te refires? Non teño datos. Se os tivese, sabes que non xos diría. Pero conta que se veñen cambios na túa vida. Arredemo. Non sei nin que dicir. Raro en min. Non digas nada. Desfruta da festa. E cando suceda, invitas a un café, polo menos. Moitas grazas, Paula. Xa falaremos. Volve á festa, nena, e pasa o ben. De acordo, marcho. Falamos, eh? Ai, perdoe, sinto moito. Agarde aquí que vou buscar un pano para limpar o vestido. Non hai problema. Si casi non había nada no vaso. E ademais era agua. Ten que perdoar. Viña distraída. Tranquila, muller, que non é vostede a primeira persoa que tropeza comigo. Oia, non nos coñecemos. A súa cara faiseme coñecida. Sí, estivemos xuntos no truque final do mago. Non. Some vostede de antes. Hola, Rosa, andaba na túa procura. Non lle importa que lle roube a Rosa? Sea só un momentiño. Non. Se eu xa estaba a piques de marcha. Ai, pero non marche. Gustaríame falar con vostede. Non marche, muller, fágalle caso a Rosa. A festa non fixo máis que comezar. Non sei, xa veremos. É algo tarde para min. Acompáñame, Rosa. Quero che comentar algo. Imos buscar un sitio máis tranquilo. Aquí estaremos ben, lonxe do ruído. Está todo ben? Cando hai que alonxarse tanto, non é bo sinal. Non, muller, non te preocupes. Só era por ter un pouco de intimidade. Pois, ti dirás. Rosa, ti non notaste nada extraño hoxe? Extraño? Non. A parte de inaugurar o primeiro centro social xuvenil da comunidade, todo moi normal. Segura? Sí, bastante segura. Por? Pasou algo? A mí sí, dende logo que sí. Non entendo. Houbo algún problema? Non, muller, problema ningún. A ver, que nos coñecemos fai tempo. Que pasou? Eu pensei que ti tamén sentiras o mesmo camín. O mesmo que a ti? Xa vexo que non. Unha mágoa. Ai, non estou entendendo nada disto. Non hai nada que entender, é ben doado. Rosa, ti gustasme dende hai moito tempo. E gustaríame quedar contigo fora do traballo. Estes días, mentras preparábamos xuntos a inauguración, pensei que era correspondido, pero xa vexo que non. Ai, non sei que dicir. Non tes nada que dicir. Parecerás increíble, pero non eres a primeira muller a que non lle gusto. Ti ben o sabes. Non é iso, non. É que me colleu por sorpresa. Vaya, entón, aínda hai esperanza. Sí, aínda hai esperanza. De acordo, quedarei por aquí ata que remate a festa. Despois, se cadra, podemos ir a algures e tomar algo. Quen sabe, ao mellor, ata despertamos xuntos. Unha moeda? Onde vai que non se poden usar? Garda ben, Rosa. É especial como a ti. Gardareina, sí. Agora marcho para dentro, que teño, bueno, xa sabes. Quedo aquí. E xa falaremos despois. Falamos logo. Hola, secou o vestido? Sí, xa secou. Era só un chisco de auga. Seguro que non nos coñecemos de antes. Coido que non. Lembraríao. Eu non son ninguén, pero vostede é unha persoa importante nesta comunidade. Xa. E que lle parece este local? Xa era hora. Como? Sí, xa era hora. Son moitos anos reclamando algo así para a xente nova. Moitos anos, non? Comezamos con este proxecto hai ano e medio. Vostedes sí, pero eu levo 8 anos reclamando algo como isto. Reclamando? Como? Do único xeito que se pode hoxe en día, a través do formulario no boletín da comunidade. Imposible. Esa información chega a nos en canto premes enviar. Vostede cree? Estou segura. É o sistema o que xestiona as webs comunitarias. Ah, vaya, o sistema. Que raro, non? Raro e imposible. Se se presenta unha reclamación, o seu envío é inmediato. Entón será que levo 8 anos facendo mal. Que mágoa. Agora xa tanto ten, o local está feito. E os rapaces terán a oportunidade de non rematar como o meu fillo. Que lle pasou?
Teño que marchar, é tarde. Grazas pola conversa. E parabéns pola inauguración. Grazas. Recordo localizado. Imos proceder á súa eliminación. Eliminación? Pero por qué? Se nin sequera coñezo esa muller. Non entendo que hai de nocivo nesa conversa. O nocivo está no futuro. Futuro? De que futuro me fala? Ibris é experta en trazar futuros baseados nas experiencias presentes. Ese recordo, coa túa personalidade, tería demasiadas probabilidades de converterse en algo nocivo. Para ti e para o sistema. Non entendo. Unha conversa cunha muller a que nin sequera lle sei o nome. Como se pode converter en algo nocivo para o sistema? Doado, se a vostede se lle dese por investigar as reclamacións que esa muller fixo durante os últimos 8 anos, de seguro que tería chegado a conclusións pouco axeitadas. Remata o tempo. Comezamos co borrado do recordo en 5, 4... Agarde, que significa iso? 3, 2... Que quere dicir pouco axeitadas? 1... Borrando o recordo. Borrado executado. Devolvede a Rosa á súa casa. Cando esperte, non lembrará nada nocivo. Este é o sexto ataque no que vai de ano contra instalacións do sistema. Todo apunta a que o grupo Experta volve a estar detrás deste atentado. Neste caso, trátase dun centro de datos na fronteira sur da Comunidade do Leste. Noutra orde de cousas, acábase de anunciar o nomeamento de Rosa Samede como nova directora territorial das Comunidades do Norte. Este anuncio forma parte das medidas que o sistema está a adoptar para a mellora da calidade de vida nas comunidades. Rosa Samede ten unha